A Deputación e a Universidade de Santiago colaboran para investigar novos métodos de erradicación da Vespa Velutina. A realización dunha cartografía da súa distribución na provincia e a avaliación do impacto socioeconómico desta praga. Con este convenio, a Deputación pretende impulsar unha estrategia consunta efectiva de loita contra esta especie invasora, buscando unha solución definitiva a Praga. O grupo estudará estrategias alternativas de loita biolóxica contra a especie invasora fundamentadas na hipotética vulnerabilidade da vespa velutina a determinados parásitos autótonos dos himenópteros galegos. A información obtida permitirá estimar a diversidade e abundancia de parásitos en diferentes especies de avespas e abellas e identificar según puidera ser patóxeno para a especie invasora e, polo tanto, susceptible de ser empregado para debilitar ou eliminar estas colonias. Unha ferramenta biolóxica desta natureza tería a grande vantaxe de non supor un perigo biolóxico para o resto da fauna galega ao tratarse de organismos apresentes no medio ambiente. A creación dunha cartografía de distribución espacial desta especie invasora facilitará tamén as actuacións de prevención e erradicación, ao permitir focalizar os esforzos nas áreas geográficas con maior risco. Ademais, esta información permitirá crear modelos estatísticos da evolución potencial da praga e da súa distribución baixo diferentes escenarios de cambio climático. O estudo incluirá tamén unha avaliación do impacto socioeconómico da praga, cunha análise custo-beneficio das medidas propostas en comparación con beneficios atribuibles ao seu uso.